Mentres decenas de miles de nenos e nenas son asasinadas en Palestina, a nosa alcaldesa decidiu darlles as costas. No transcurso da primeira parte do pleno de agosto, fora do concello, tiña lugar unha concentración en apoio ao pobo palestino, como resposta ao terrible xenocidio que Israel está a perpetrar contra Palestina. Dende PEC solicitamos á alcaldesa un receso de 10 minutos para que os concelleiros que o considerasen oportuno puidesen amosar o seu apoio activo á concentración. Unha proposta coherente co posicionamento unánime que xa logramos en robos e mocións en apoio a Palestina de plenos anteriores. Pero aquí ven a parte que nos deixou sen palabras. A alcaldesa negouse rotundamente a facer un receso, incluso con toda a posición de acordo en que era un erro monumental non apoiar esta causa, pois a súa negativa foi firme e insensible ante unha situación tan atroz. O noso representante deixou claro o vergoñento e indignante que é dar as costas a unha masacre de tal magnitude, familias enteiras asasinadas, centenares de miles de mortas, desaparecidas ou gravemente feridas. As cifras son aterradoras e a historia xulgará duramente a quen permita isto ou finxa que non existe. O que vivimos neste pleno foi un esperpento histórico. Pontearense en Común nunca será recordado polo seu silencio ante esta masacre e seguiremos loitando para que o pobo palestino reciba o apoio que merece.